Ben, entón damos comezo á quenda de intervencións, de peticións de palabra por parte do público. Quen queira facer unha pregunta, por favor, que erga a man. Un compañeiro ou compañera achegará o micrófono. Funciona. Mira, bons días. Parabéns pola enorme conferencia que nos deches e o ben que nos ilustraches. Mira, vamos a ver, hai, agora que está de moda a Iglesia, temos que falar un pouco dela. Vamos a ver, nas iglesias hai, no pórtico, bueno, non hai máis que ir aquí a Basílica, a iglesia de Santa María, e ali hai un listado con los caídos por Dios e por la patria e tal. Entre nós temos tido algunha discusión se a borraba, se había que borrar, non había que borrar. Aquí o Pepe Álvarez dixo non, porque eso sería caer na desmemoria. Ademais, convén que cada un se vexa de que lado está e tal. Eu quería che comentaras un pouco o tema ese da... Sí, bueno, moi acaída a pregunta, porque efectivamente é un debate amplo. Vouche contestar con a miña experiencia, por exemplo, no País Vasco, outro contexto sociopolítico bastante diferente, e ali tamén houve este debate, non? É dicir, mantemos os monumentos franquistas ou abordamos unha danato memoria destructiva, aniquiladora, ou retiramos esos símbolos e fican nun museo, porque son, evidentemente, repositorios da memoria e elementos ata patrimoniais, non? De feito, moitas destas placas aos caídos moitas veces non se retiran por cuestións de patrimonio. Sobre todo, moi ben, o que dicías da Basílica de Santa María, como está grabado na pedra e tal, claro, aí con patrimonio hemos topado. É como a lei de protección de datos, que dificulta a propia investigación historiográfica. Eu son partidario de manter esos monumentos, resignificalos, é dicir, evidentemente, eliminar aquelas cousas, obviamente, que por lei xa, que xa non é unha cuestión de opinión personal, pero eu considero que demostran que o diaño estuvo aí. E é un elemento pedagóxico didáctico de primeira orde. E eu esa é a postura que teño defendido ele. Claro, ali en Euskadi dice, non, é que nos ofende. E dice, bueno, claro. Entón, en Euskadi, por exemplo, adoitaban facer referéndums. Por exemplo, claro, en Euskadi tamén hai outra cousa, porque é un pouco a memoria tamén máis requeté, nacional católica. Entón, por exemplo, hai vía crucis, que suben a sitios onde se fan romerías ou hai templos. Entón, se mistura moito o tema religioso xa co político. Entón, por exemplo, tes unha cruz que pon muriron por él. Claro, requetés. Pero claro, muriron por él, claro, por Cristo, bueno, eu que sei. En cambio, digamos, nas distintas estacións do Vía Crucis, pois eso, Villarreal de Álava, la batalla non sei que, non sei cuánto, e por eso. E eu lembro, por exemplo, en Larrabetzu, en Vizcaya, onde rompeu, as brigadas navarras romperon o telón, o cinturón de ferro, había un monolito aí franquista e tal. E este debate xa houbo nos anos 2000, había xente que o quería derribar, bueno, finalmente deciden derribalo, e iso foi un acto público, bueno, ETA foi a primeira que xa nos anos 60 atentou contra toda esta simboloxía. E xa o tentaran con esta cruz de Larrabetzu. Bueno, finalmente, co PNV, Bildu, tal, deciden reventala con dinamita. Fan un acto público e foi un desastre, porque reventou mal e unha das pedras, joder, a pobre, caiu en riba dunha concelleira do PNV que lle partiu a perna, tío. Entón, claro, imaginado o ABC, toda esta xente, esa escarallada de risa, non? Entón, tamén ten os seus riscos, non? A danato memoria, nese sentido. Pero un debate, claro, eu tamén comprendo, non? A xente que defende eliminalos, non? Por exemplo, na Centro Europa, Europa do Leste, fixeronse parques temáticos, non? Totalmente baldeirados de contido, non? Os soviéticos, o comunismo, o acordo en Budapest, e como un parque de atraccións con toda a estatuaria de Lenin, Stalin, todo isto, claro, son contextos moi diferentes. Outro contexto, pero claro, a gran diferencia eu creo que tamén é que non temos institucionalizada a cultura antifascista desde a democracia. Por exemplo, en Portugal, o prólogo da Constitución do 76, cando xa se domesticou a Revolución Portuguesa, pero ainda así o prólogo é antifascista, defínese, non? Como antifascista. E un dos grandes problemas no Reino de España é precisamente ese, que non temos institucionalizada esa cultura
E, en cambio, nos países dos vencedores, sí que está institucionalizada. Eu podo falar tamén do caso de Croacia. En Croacia é moi curioso como o regime de Tito realmente sancionou simbólicamente toda a paisaxe da resistencia con placas, monumentos, aparte encargou a artistas de vanguarda xa nos anos 60, os Spomeni, estes monumentos tan así vanguardistas, para manter acceso un pouco a chama da memoria da loita partisana. Claro, cando a independencia de Croacia e agora realmente nos últimos gobernos goberna prácticamente a ultradereita, descendentes dos Ustaxas, todo isto, claro, houbo unha vontade política consciente para vandalizar e eliminar toda esa memoria comunista, non? E eu lembro, por exemplo, de 5 anos, un alcalde decidiu retirar o monumentos brigadistas internacionais yugoslavos da Guerra de España apelando a cuestións de higienización do espazo urbano, non sei que, houve unha campaña de apoio, pero aí métese todo no mesmo saco. Os monumentos brigadistas internacionais en Croacia foron todos eliminados, non? Porque, bueno, quen organizou a resistencia no exército de Tito, no 45, cando remata a guerra, os 4 corpos de exército están dirixidos por exbrigadistas internacionais que loitaron en España, foron os que organizaron a resistencia ali e tal. Entón, bueno, con isto que quero dicir, que cada país ten o seu propio contexto e no Reino de España, pois non é o mismo. A día de hoxe eliminaron a placa aos caídos en Galicia, como se mostrou en Marín, en Vila García, xa non hai contestación. Amigo, pero faino en Guadalajara. En Guadalajara nestes proxectos, nun acto público de presentación de resultados, entrou o concelleiro de Vox dicindo que todo eso era mentira, que incluso publicaron un artigo no ABC que quedaron en ridículo dicindo que aí non houve nunca un campo de concentración. Bueno, pues, pero aí sí que sintes o poder do neofascismo aí ou abogados cristianos que tamén nos denunciaron en Colgamuros, por aí hai outros contextos máis complicados. Eu creo que agora en Galicia, sobre todo o tema das placas dos caídos, esa remato, nos estudiamos tamén algo ese tema e é moi interesante porque houve moita contestación dentro da Igrexa Católica contra esa norma das placas, os caídos nas igrexas, e dependía da vontade do bispo. Entón, por exemplo, o arcebispo de Santiago, entusiasta da cruzada, pois hai inmensas placas houve na diócese de Compostela, na de Tui tamén. Na de Tui convivía coa Porto Mártir Calvo Sotelo, claro, aí tiña máis protagonismo que noutras zonas. En cambio, por exemplo, o bispo de Lugo non lle molou nunca nada eso. Por exemplo, na nosa zona, Manolo, tú conoces ben, eu conozo aquela cruz que había os caídos en Monforte e nada máis, pero nas parroquias non hai ese tipo de placas. En cambio, vas a Valdeorras, a diócese de Astorga, e o Sil está plagado de placas nas... Entón, hai unha variabilidade moi grande. E probablemente neses sitios sí que haxa máis contestación. Por exemplo, Villafranca del Bierzo, gracias a RMH eliminaron a gran cruz dos caídos que había ali na igrexa hai escasamente un mes. E pensaban que iba a haber contestación por certos sectores. Bueno, finalmente retirouse, está nun almacén do Concello, e, bueno, eu creo que xa se está normalizando bastante, pero, bueno, é a miña opinión. Eu son partidario de resignificar eses espazos e utilizalos como recurso didáctico, sí. Pero, bueno, é polémico o que estou dicindo. Eu comprendo tamén que eu, por exemplo, Colgamuros, eu metería dinamita a dolor. De verdade, é un sitio que é imposible de resignificar, vamos, per se, vamos, é o que é, non hai máis. Hola, bo día. Vale. Interesantísimo todo o canto di. E difícil de asumir tamén. Eu voulle falar dun caso sen mortos, vamos, que eu saiba, moi preto de aquí. Aquí fixeron unha fábrica moi contaminante. E non moi longe da fábrica fixeron un poboado onde veu xente de todas as pelaxes de todos os lados. Aunque está dentro da parroquia de Lourizán, pois os santos patrones, os patróns, os padroeiros, que son o Santo André e máis a Virxe dos Praceres, esta xente nos considerou. Inventáronse outro padroeiro, o San Xoán, inventáronse os nombres das rúas, incluso botaron man dun topónimo que non é dali, Pontemuíños, que, por último, xa cansos de ser o poboado de celulosas, que soaba un pouco mal, puxeronlle Pontemuíños, que parecía máis bonito, máis
máis bonito, máis galego, máis auténtico. E vamos, eu criei-me no medio destes dous, por un lado contaminado físicamente e por outro lado peor socialmente e moralmente por este outro sistema, este apartheid que crearon aí. Home, era tanto un apartheid que tiñan un sereno cuns cans que non deixaba entrar a ninguén, a pesar de ser un barrio aberto como outro calquera. E bueno, había que falar castelán, por suposto. Nese barrio todos viñan, bueno, algúns viñan da Chaira, da lá de Soria ou de Salamanca ou de Zamora, pero outros viñan do rural, casi ninguén dali da parroquia. E, bueno, todos tiñan por idioma o castelán. O colexio puxeronlle un nombre do presidente do INI, Antonio Suances. E vamos, tiñan todo así cambiado o xeito deles. O xeito deles xa non tanto da xente, sino dos seus dirixentes, que querían ter ali ese sitio pois para ocultar a historia da parroquia, da xente, para traer xentes pois que deixaron a súa historia lá nas aldeas onde vivían, e para intentar reescribila de novo, xa formando parte dos intereses da fábrica colonialista. Eu quería saber, unha vez preguntei aquí a unha profesora de xa hai anos, unha profesora de historia, se sabía algo da colonización franquista. E dixo que non sabía nada. Eu creo que non quería saber nada. Pero, oye, un compañeiro meu díxeme, pois, claro, non o sabe esta muller, pero sei no eu, que non son historiador, macho. E, de feito, había unha serie de povos por España que eran completamente artificiais e algúns deles pois levaban, como o Ferrol daquela, levaban a coletilla esa del caudillo, de Franco, de tal. E me gustaría que me falara un pouco así polo aire deste tipo de colonización. E se tamén é algunha estrategia nihilista, o sea, para ocultar. Sí. Moitísimas grazas. Sí, bueno, hai un libro recente, Cazorla, un profesor español que está na Universidade de Canadá, acaba de sacar un libro de Los pueblos de Franco, que é unha síntese moi boa sobre todo o tema da colonización. Aconsello unha novela de Julio Llamazares. Julio Llamazares naceu nunha aldea solagada, Begamián, precisamente ali nas montañas de León. Distintas formas de mirar al agua é interesante porque é unha poboación que foi deportada a terra de Campos a construir o seu poboado de colonización, e cando morre o vello, pois levan as cinzas o encoro. É maravilloso. Bueno, o tema da colonización agraria xa levamos anos estudando. De feito, bueno, remito tamén a Brais Lamela, Ninguén queda, maravilloso, sobre a colonización na Terra Chá. Nós temos estudado, por exemplo, eso no Val do Lagón, en Cáceres, no Bierzo. Estamos tamén agora co plan de colonización do Val de Lemos, que houve promocións de casas baratas, non houve poboado como tal, pero despois o tema quizás máis estudado, aparte da Lagoa da Antela, unha promoción do Instituto Nacional de Colonización, foi o da Terra Chá. O da Terra Chá é impresionante. É impresionante porque ali aplican o modelo fascista italiano que se aplicou en Sicilia nos anos 20 e 30, pero nos anos 50. Nós temos publicacións ao respecto e aí amósase claramente que son enxeñeiros fascistas, pero fascistas, é dicir, que estiveran xa no programa de colonización de Guinea Ecuatorial, diseñan ese hábitat disperso, ese paisaxe da modernidade, na cal eses propios enxeñeiros son asumidos pola poboación local como santos. Odón, o enxeñeiro Odón, que foi o que promoveu moitos destes poboados, está soterrado no cemiterio novo, no adro, xusto diante da porta, e é venerado como un santo. É dicir, o enxeñeiro fascista que creou un mundo novo. Claro que é unha actitude nihilista. Eso os dictadores fascistas o que procuraban era xenerar unha nova identidade, a identidade do colono, que lle debía todo, a maquinaria, as terras, a nova identidade, o regime. Buscaban fidelizar esas poboacións. E o que comentas, por exemplo, dos poboados de empresa tamén están sendo moi utilizados, están sendo moi estudados. Por exemplo, os poboados en Cáceres tamén eran monotemáticos. Había un que as rúas estaban dedicadas aos conquistadores extremeños de Latinoamérica, outros son simplemente numerais, outros teñen nomes de pasaros. É dicir, todo, digamos, un mundo aséptico,
chantaron a desmemoria nihilista, non? E esa é a grande arma empregada polos estados totalitarios. Nos, por exemplo, en Etiopía, houve unha ditadura comunista, houve unha revolución comunista no 74 e un regime comunista ata o ano 91. Entón, este regime procurou pasar da prehistoria recente en moitas comunidades, digamos, a supermodernidade en cuestión de 4 ou 5 anos. Entón, que fixeron? Por exemplo, habilitaron na zona norte un plan hidráulico potente donde portaron a poboacións do sul de Etiopía ali a miles de kilómetros de distancia e metéronos en arquitectura moderna, en poboados, houve campañas do regime chamábase o DERG, entón imitaron o modelo cubano, entón enviaban a universitarios a selva, a sabana, ao deserto con comunidades que tecnolóxicamente estaban na idade do bronce, non? Pois con estes conceptos modernos de higiene, por exemplo, daban palanganas, tal, bueno. Cando caiu o regime comunista, a xente que fixo? Abandonou os poboados modernos e volveu a vivir nas súas choupanas e volveu ao seu sitio e as palanganas acabaron coroando as cabanas como un elemento apotropaico contra o trono, non? É dicir, é un pouco eses conflitos entre tradición e modernidade é o que fixo cos tártaros Stalin, é dicir, deportar a unha poboación, desligala da paisaxe na que foi aculturada dos seus lugares de memoria é unha ferramenta moi eficaz, o sea, para que as comunidades perdan a memoria e se xan dóciles, non? Eso tamén nos pasou noutra zona en Etiopía, na fronteira con Sudán, que tamén foron movilizados doutra zona lonxera nos anos 70, entón esa xente, tú preguntabas os vellos, e esa xente non tiña memoria máis alá do ano 75. O sea, construíron con novos topónimos, con tal, unha realidade da cal descoñecían absolutamente todo o anterior. Eso pasounos tamén en Croacia, por exemplo. En Croacia, no Imperio Austrohúngaro, unha minoría serbia foi empregada polo emperador, digamos, para protexer na fronteira con Bosnia contra os otomanos e tal. Entón, esa xente ten unha memoria que chega ao século XVIII. Entón, todo o que é medieval ou prehistórico dicen que o fixeron os gregos. Igual que os gentiles galigrecos aquí das modorras nosas. Entón, é curioso como eso é unha memoria moi recente, que sempre está ao servizo de proxectos políticos. E depois, bueno, todo o tema de poboados de empresa están sendo estudados tamén. Nos fixemos, por exemplo, os Saltos del Sil, a empresa que construiu varios encoros no río Sil, é impresionante. É dicir, como se construe, é un elemento máis da... Claro, despois da guerra chegou a vitoria, non? Chegou, por exemplo, un tema que está por estudar, as misións que se enviaban ás parroquias, que xa se enviaban nos anos 10, 20, 30, bueno, cando se derrota a guerrilla na nosa zona, entra a Acción Católica, hai que domesticar a estes roxos, construense casas cuartéis da Garda Civil coas troneiras das ametralladoras mirando para o pobo, é dicir, é unha arquitectura totalmente colonial de ocupación. Nos facemos parte dunha xeración de historiadores que consideramos que a guerra é unha guerra longa que remata no 54, que non remata no 39, e que en realidade en moitas zonas rurais é unha auténtica guerra de ocupación. E iso vai ligado á domesticación da clase obreira. Entón, estes poboados de empresa son alucinantes, ou os poboados de Falanxe dos mariñeiros, o que hai onde está o petrolífero de Mogor, que eso conoce moi ben aquí Pepe. Germán Labrador ten un artigo maravilloso no cal amosa como Marín a represión salvaxe como Marín para desmantelar todo o movimento anarquista, republicano, o famoso Bruno, nazi, toda esta violencia, e como os donos das conserveiras e todo isto levan a cabo a represión salvaxe e despois o regime domestica esa zona coa instalación militar, as vivendas de obreiras ou estes poboados de Falanxe que tamén son moi típicos dese primeiro fascismo nos anos 40, dos anos 50, ¿no? E bueno, hai moita xente agora traballando desde esas coordenadas nestes poboados de empresa. Nós temos un proxecto que se chama Dampscapes, que analiza desde o punto de vista comparativo o que nos chamamos electrofascismo, ¿no? O electrofascismo tanto do Estado Novo como o promocionado por Saltos del Sil e sobre todo Fenosa, ¿no? Pero bueno, é un tema moi interesante. E sí, é unha práctica de construir un mundo novo. E é alucinante. Por exemplo, o embalse de Belesar ainda está ali un texto que é de Jordi Caricante, ¿no? Digamos, o enxeñeiro que diseñou aí o encoro de Belesar, que tú o lees, é un texto do desarrollismo tardofranquista, no cal fala do progreso da humanidade, a loita do home contra a natureza, é dicir, está totalmente baldeirado de sentido histórico. Todos os colexios de Galicia, desde o ano 65, van ali. E se lles explica eso como unha grande fazaña tecnolóxica, ¿no? Pero non se lles explica realmente o que é. E
o que foi, o emprego de mão de obra escrava, que un proxecto de enxeñería social, están os poboados de Fenosa tamén abandonados, tamén que estamos estudando algún barracón que ainda queda nos Peares, por exemplo. Pero, bueno, o que comentas de celulosa é moi interesante estudar iso, ¿no? Sobre todo neste momento. Non sei se te conteste primeramente a bibliografía. Se queredes, vos... teño aquí o meu mail, se queredes, vos envío información. A ver se queredes apuntar, encantado de ampliarvos allá. Bueno, supoño que habrá alguén que saiba realmente de nihilismo que poda plantear ou aportar algo máis que a min. Pois, se non hai ninguén máis... Sí. Vale. Hola, Hola. bo día. Parabéns por la charla, por la investigación, por todo, bueno, por todo esta memoria histórica casi infinita. Mira, quería lembrar tamén o traballo, por exemplo, de Dionisio Pereira, que sei que vos conocedes, tal, agora mesmo está coa súa compañeira Lola Varela en Marrocos presentando o seu último libro. Entonces me parece moi interesante pois eso, crear sinerxias. A miña teima é, por exemplo, como levar todo isto ás aulas, non? En secundaria, isto, porque claro, cando te posicionas, pois sabes o que pasa. Pero si contamos con pois eso, como coa vosa apoio, non sei se tedes algún documental, algunha cousa que se poida utilizar así nas aulas. Bueno, reitero os parabéns e as grazas. Moitísimas grazas a ti, bueno, sobre todo todos os docentes, mestres, mestras, que sabedes un pouco como esa imaxe que hai na xuventude de que Franco era un xestor, todo isto que está acontecendo, que é outro produto da desmemoria. Sí, é difícil. No ano 2018 foi a primeira vez que no Estado español un colexio público vai de visita en horario lectivo a visitar un escenario de combate da guerrilla antifranquista que foi en Repil, en unha casa que estábamos cavando nós ali, grazas a Dora, que xa está xubilada, bueno, directora dese colexio público rural maravillosa, bueno, case costo a posto, case hai unha inspección de educación, houbo pais e nais que dicían que se estaba facendo proselitismo político. Bueno, non foi doado, ainda así ela recuncou despois no 2021, volveron outra vez vir e ampliouse, viñeron tamén rapaces do Instituto da Pinguela. Nese sentido fomos bastante pioneros. No contexto español, por exemplo, en Castuera, a MECADE, que é a Asociación Memorial al Campo de Concentración de Castuera, xa elaborou unidades didácticas precisamente xa no ano 2012-14. En León, o grupo IMESCON da Universidade de León, que están traballando temas da guerrilla e todo isto, tamén teñen docentes de institutos da Policía de León que están colaborando bastante con eles, pero, bueno, desde logo é unha asignatura pendente. Nos traballamos moito, pois eso, facemos rutas de memoria, campos de traballo para voluntariado da Xunta de Galicia, pois incluímos realmente todo este discurso, este relato, ou cando facemos exhumacións, pois tamén veñen ali, pero, bueno, queda moito por facer nese sentido. Aí nos, claro que estamos prestos para colaborar, bueno, temos traballado así en outros contextos españoles, pero ahora hai xente máis nova que sí que se está, igual que se está naturalizando, normalizando un pouco este tipo de estudos nas universidades, cousa que até hai 8 ou 10 anos non era unha butad, non? Poñerse a facer arqueoloxía do pasado contemporáneo. É certo que ainda queda moito esforzo por plasmar isto no ensino primario e no ensino secundario, ¿no? Pero, bueno, aí podedes contar con nós sen ningún tipo de problema, vamos. E novamente tamén, porque estamos facendo unha arqueoloxía de urxencia, é dicir, hai moitas actividades cos pequenos que se poden facer, por exemplo, método de traballo etnográfico, como facer entrevistas, claro, xente que ten 93 anos xa
tiñan 4 ou 5 anos na Guerra Civil, e xa non queda ningún combatente vivo, home ou muller, que vivir a Guerra Civil. Entón, bueno, a parte do valor didáctico pedagóxico, é un traballo inxente que hai que facer nestes pouquiños anos, non? Pero aínda así hai moito recelo e é difícil. Por eso digo que isto non é Cataluña nin Euskadi, e ás veces é complicado. Quedou pendente, simplemente, como exemplo de todo isto, para que vexades como están as cousas, no ano 2023, en outubro, púsose o nome a Biblioteca Municipal da Pobrollón, o nome do alcalde fusilado, Reboiro. Isto foi o acto 14 de outubro do 24. Aí vedes a unha muller cunha gabardina vermella e a súa filla Rosaluz, que aí tiña 92 anos. Rosaluz tiña 5 anos cando levaron ao seu pai os falanxistas e apañaron en Santalla de Rei. De feito, ela tiña unhas zapatillas vermellas e dixeron que as quitara, non? Porque era como un símbolo de identidade da familia. Bueno, pois Rosaluz tuvo que esperar 88 anos para ter este recoñecemento. Isto foi en outubro do 23 e ela morreu en febreiro de 2024. Parece que agardou, non, a recibir esta homenaxe ao seu pai no ano 2023, totalmente alucinante, non? Entón, quería acabar con isto, desde a educación, desde a ciencia, desde a academia, pero desde o asociacionismo memorialista, temos que abordar este patrimonio forense porque é unha ferramenta básica contra o nihilismo. E remato con isto. Outros compañeiros, Jordi Ramos, exhumaron o corpo de Aurora Picornell, a pasionaria das Baleares, unha muller feminista, comunista, activista, que foi asesinada e atoparon o seu corpo hai 2 anos e levaba canda así a pluma estilográfica. Este é unha arma de destrucción masiva, é dicir, este é a ferramenta para loitar contra o neofascismo. Ou Almudena García Rubio e outras colegas no ano 2011 atoparon este esqueleto cunha sóusere infantil de neno, unha fosa na que sacaron a 108 personas en Palencia nun actual parque infantil. E esta muller identificaron como Catalina Muñoz e tiña un neno de 5 meses e decidiu levar a morte ou a sóusere do seu pequeno. Por suposto, cando saliu esta noticia, o neofascismo dicía que eso era unha cousa de plástico dos chinos que meteran os arqueólogos ali. E este patrimonio forense leva a que o seu fillo, que ainda está vivo con 90 anos, en 2019 devolveronlle a sóusere da súa mai. É dicir, volvemos un pouco a este cordón umbilical do que falábamos. E por eso fai falta educación. As novas xeracións non teñen nin idea. Eu me acordo dunha actividade que fixemos en Vitoria-Gasteiz, no Museo Vivat, viñeron todos os colexios de Vitoria, e me acordo unha rapaza coa gabarda e dice: pero esta guerra de que siglo é? E, en cambio, entendían moito mellor o que estábamos dicindo os inmigrantes que viñan da Ucraína, do Senegal, de contextos bélicos, de violencia, novos residentes, habitantes da cidade, e eles entendían moito mellor eso que a xente vitoriana de pro, quero dicir, nesas coordenadas. Entón, sí, estou totalmente de acordo contigo que hai que facer un esforzo, e eu creo que nos planos curriculares, igual que a nivel académico non che conta nada toda a actividade que fagas de promoción de cultura científica, divulgación, difusión, eso é borralla pros currículum, que a hora da verdade cando te presentas unha praza eso non conta. En cambio, no ámbito anglosasón é algo fundamental, queda moita cultura aí ainda. Damos por rematada entón a sesión de mañá. Convidemos a voltar pola tarde ás 5. Vai estar connosco Sami Ashur, que é o presidente da Comunidade Palestina na Galiza. Moitas grazas, Xurs outra vez, e grazas a todos por vir.